A xustiza teno claro, a lanzada non pertence a Sanxenxo. O xulgado do contencioso número 3 de Pontevedra vende fallar a favor do Concello do Grove neste histórico litixio. O tribunal desestima os recursos do Concello de Sanxenxo e dos comuneiros de Noalla que recorreran no 2018 a resolución que determinaba que os terreos en litixio non eran da súa propiedade. Agora, a xustiza entende que os comuneiros de Noalla estiveron facendo uso de parte do monte que reclamaban. Apunta que eses terreos son de dominio público marítimo terrestre e que non se empregaban para os usos tradicionais que contempla a lei. O Concello do Grove agarda que con esta resolución se resolva de xeito definitivo a pelexa pola titularidade da lanzada. O goberno local meco lamenta a perda de recursos e o alto custo que implicou o proceso judicial iniciado no ano 1984. Pero o Concello o importante é que o asunto morra aquí, centrándose din a partir de agora no importante, a conservación do espazo.